Hola, en este video tutorial vamos a ver cómo podemos georreferenciar e orientar a estación. Pusimos sobre o punto, nivelamos cas patas e cos parafusos de nivelación ata que no nivel tórico a burbulla está entre as dúas liñas máis gordas e no momento que está esa nivelada encendemos o equipo. Vamos a comprobar no nivel digital que está efectivamente nivelada. Para eso temos aquí este grafismo que é o de nivel. Vedes que está xusto enriba do punto. Logo entón, para poder activarlo, temos que dar na tecla Fn e damos o punto e aí tenemos o nivel digital. Fixadevos que o punto este máis gordo está dentro do círculo máis pequeno. Eso quere decir que está nivelada. Esa pequena desfase prácticamente non produce erro. Si estivera o punto negro por fora da liña, aquí nos daría erro e non nos deixaría facer ninguna medición. Podemos comprobar si estamos exactamente sobre o punto a través do prisma láser, que sería isto de aquí. En estes momentos non o veríamos porque está na intensidade máis baixa. Dando esta tecla da esquerda, aí vedes que está todo xa cuberto de negro. Isto quere decir que está na intensidade máis alta. Comprobaríamos que o punto láser está sobre o punto de estación. Se non fora así, aflosaríamos o tornillo, poñeríamos o punteiro láser xusto enriba do punto e volveríamos a axustar os niveis. Unha vez que conseguimos a nivelación, entraría xa a parte de empezar a traballar. O primeiro que temos que facer é seleccionar o traballo. Si temos pouca luz e queremos ver mellor a pantalla, vedes que está aquí a bombilla. Dándole a bombilla, ilumínase a pantalla. Bueno, o primeiro é seleccionar o traballo con o cal imos traballar. Vedes que pone aquí MEM, sería a memoria, lle damos F3, nos aparecen aquí ese menú de traballos. Si entramos en Enter, que é esta tecla vermella de aquí, aí o primeiro que sería a selección, entraríamos e aquí no listado, esos son todos os traballos que están guardados. Os que aparecen este valor 0 quere decir que non hai todavía ningún punto guardado. En estes traballos xa hai puntos guardados. Collería o traballo que eu quero, seleccionando directamente e dándolle a Enter. Podo saírse de aquí cando teño seleccionado, ou podo tamén buscar puntos que estén grabados en outro traballo para usarlos ao meu traballo. Unha vez que xa temos todo isto feito, escapamos. Aquí en renombrar poderíamos cambiarlle o nome ao ficheiro. Xa temos co nome que queremos. Lembrade de poñer un nome que nos permita identificar facilmente o noso traballo para logo poder seguir traballando outros días. Lle damos a escapar e agora xa empezamos a parte de o que é o estacionamiento do aparello. Vamos a entrar aquí en Means e vamos a ir aquí a menú. En menú eleximos o levantamento, levantar. Vamos a facer un levantamento, eleximos ese tipo de traballo e nos dá estas opcións. Bueno, pues vamos a coller a opción de orientación. O primeiro que temos que facer é darlle as coordenadas do punto sobre o que estamos a estación e darlle unha orientación. Bueno, pues como vedes, o primeiro que me pide é coordenadas base. O caleo aquí lle daría as coordenadas do meu punto. Escribiría o punto, o nome que ten o punto. Lle daría a altura instrumento, que sería a altura dende o chan a marca que ten aquí no lado esquerdo. O faríamos co flexómetro. Lle meteríamos un código, neste caso como é unha estación, lle metemos o código base. E lembrade que esta sería a coordenada I, que é o norte. A seguinte é a coordenada este, que sería a X. E aquí teríamos a coordenada Z. Unha vez que temos metidos estes datos do punto de estacionamento, se non está guardado no traballo, lle podemos dar gravar, ou se está guardado no traballo, lle daríamos OK.
poderíamos aquí en F1 en leer buscar un punto que este xa grabado. Pode ser que eu acabei onte de medir, este foi o último punto que medín, e o quero usar como agora como punto de partida para a miña medición. Pois aquí, na función ler, podería buscar ese punto e me collerías aquí os datos, as coordenadas dese punto. O único que teria que facer é asustarlle a altura. Bueno, lle damos a OK, e agora toca a parte de orientación. Temos dúas maneiras de orientar. Se eu sei o azimut, teño un punto de referencia e teño o azimut dende o punto no que estou estacionado hasta ese punto, eu podo entrar aquí en azimut, podo meter o valor, por exemplo, 150, imaginamos que ese azimut, e meteríamos a altura de prisma, e agora o que faría sería xirar o aparato, apuntar o prisma, e no momento que o aparato este enfocando e apuntando ao centro do prisma, lle daría o OK, e o aparato estaría xa orientado. Xa podría entrar aquí en medición e empezar a medir. A outra opción de orientar é, coordenadas base, como fixemos antes, e, a través de vista atrás. Vale, eu podo entrar, antes entramos en azimut, se entramos agora en coordenadas, se eu sei as coordenadas dese punto, o compañeiro estaría co prisma enriba do punto, eu metería as coordenadas dese punto, lembrade tamén que se están xa guardadas as podo ler e directamente me aparecerán aquí as coordenadas, lembrade tamén a N e a I, a E e a X, e a Z a Z. Metería as coordenadas, lle daría OK, podemos facer unha medición e que nos volva a medir ese punto para comprobar, e lle daríamos OK, e xa teríamos a estación xeorreferenciada e orientada, e entraríamos na función medir, e empezaríamos a medir. Lembrade tamén que temos que ter aquí este icono que é o do prisma. Nos pode aparecer ese sería outro tipo de prisma, aí estaría traballando co láser, e o temos que ter nese icono que é de traballar co prisma. E con isto xa podemos empezar. Iríamos dándolle apuntando a cada punto, dando a medir, gravar, dándolle un nome do punto. Lembrade que unha vez que lle damos un nome, se os últimos dígitos son números, no punto seguinte va collendo o número correlativo seguinte. Podemos ir gravando e podemos ir facendo o levantamento da zona na que queremos traballar.